Que por que empecé a escribir? Bueno, empecé a escribir por necesidade. Se cadra tamén por desesperación, pero sobre todo por necesidade. Eu como escritor son serodio e ao mesmo tempo ventureiro. Un produto, digamos, da natureza, sin preparación ninguna, sin ninguna base académica, sen cultura, nunha palabra. Ahora sí, con un bagaxe de vida atrás que axuda moito. Hai quen ten dito de que a literatura nace de literatura. No meu caso, nace da vida. E por iso ás veces resulta tan vívida, digamos, tan realista, porque é realmente a realidade o que se está ali tratando. O principio, pois mira, eu acababa de volver a España, despois de moito tempo de ausencia, e despois de traballar en algunha cousa quedei sin traballo tendo 43 anos. E quedar sin traballo aos 43 anos é un drama pero de cuidado. E daquela, por non caer na desesperación, por non caer no alcoholismo, que é moi fácil caer nesa circunstancia, púxeme a escribir. E iso foi para mí unha válvula, unha saída. Bueno, como antecedente non, pero sí, se pode calificar de antecedente remoto, pero unha maneira de buscar de onde emana esta cousa de escribir. E daquela teño que remitirme ao meu tempo da mili. Eu estaba facendo a mili en Cartagena e escribíalle unhas cartas aos amigos, a un grupo de amigos, unhas cartas que tiñan moito éxito. Eran unhas cartas que se me escollen ali os xefes do cuartel me iban costar caras. Pero, bueno, non pasou nada. E estas cartas, repito, modestia aparte, tiñan moito éxito entre os amigos. E daquel quedoume aí adentro unha espiña como dicindo, non unha espiña, unha sensación, como unha sospeita, como unha esperanza de que eu se cadra escribindo podía facer algo. Pero pasaron uns anos, moitos anos, e non pasou nada. E cando, repito, con 43 anos que hai sin traballo, cando me puxen a escribir. Sí, un feito concreto. Deuse o caso de que no ano 76 produciuse aquí o desastre do Urquiola. Eu vivo nun piso alto. Estaba vendo ali na foz da ría, na boca da ría da Coruña, o barco ardendo, e xa me puxen a escribir un relato sobre ese feito. O relato chamase Os Pandotes, e falaba precisamente dos que pandan, dos que teñen que pagar os erros de outro, ou as torpezas dos demais. E referíame en este caso aos fallos que había nas cartas de navegación da ría, uns fallos que todo o mundo conocía, todo o mundo pero que para as autoridades estaba todo ben, e eses fallos son os que determinaron precisamente o naufraxio do Urquiola. E daquela iso presentei a un concurso que había convocado naqueles días no Centro Galego de Baracaldo, no Centro Galego de Vizcaya en Baracaldo, premiaronmo con todos os honores, e iso deume azos para seguir escribindo xa dunha maneira máis lanzada, digamos, máis formal, non digo porque eu escribía moi informalmente, pero bueno, era aquela, pois, sobre todo que me salvou de non caer na desesperación ou no alcoholismo, que estaba eu propenso a eso a esas alturas da vida. E despois, pois, fun escribindo, fun gañando algún concurso, porque as miñas publicacións, agás de dous casos, me parece, os demais foron todos produtos, as demais obras miñas foron publicadas a través dun concurso, de ganar un concurso, daquela te publican. Para mí foi a única maneira, sacando eses dous casos, agás un par de casos, os demais foron todos así a base de gañar un concurso, e daquela é a maneira que teño de publicar, porque de outra maneira as miñas obras ás veces son impublicables polo que vexo, polo que teño experimentado despois de ofrecerlas a algunha editorial, e por causa disso pois teño na casa un montón, pero unha morea de obras inéditas que van quedar inéditas, coido eu que non ficarán aí como están e non terán saída nunca, supoño. É unha lástima porque coido tamén modesta parte de que alguna desas cousas teñen verdadeiro valor. E repito, é un reflexo demais da vida, e a miña vida, pois, en certo aspecto ten moito de aventureira. Eu teño levado moitos paus na vida,
Sí, o último precisamente da morte da miña muller, pero iso é unha cousa persoal que non ten nada que ver. Os meus pais se refiren sobre todo ás miñas experiencias na Unión Soviética e que me deixaron esmagado. Eu coido que alguén ten que ter sempre algo en que creer, e se che sacan esa creencia, pois quedas baleiro, quedas. Actualmente, sí, a única ilusión que me queda, parece a min, é a de chegar a ver en España a Terceira República. E coido que chegarei a vela, teño esa ilusión, en algo que creer, repito. E repito tamén que para min a escritura pois foi unha salvación, unha válvula de escape, unha maneira de evadir, así como de neno a miña evasión eran as lecturas desordenadísimas, ler calquera cousa que caese nas miñas mans, pois de maior foi agora a escritura. Repito, como escritor serodio, aventureiro, así un pouco ás toas, ao que saia, pero vai, iban saindo cousas que siguen saindo aínda. E repito, a miña salvación foi esa, e a miña ilusión, a única que perdura actualmente, é a de chegar a ver a Terceira República. Esperemos que se vexa a non tardar. Non que tarde un pouco, se eu lle dá o coiro para seguir vivindo. En fin, eso é todo o que teño que dicir, me parece, non sei.